Empezar a pintar é unha afición que desde pequeniño, lóxicamente, son autodidacta e, bueno, en serio, empecé fai 10 anos como terapia a un problema que tiven, entón serviume de tira pa diante. Fai 10 anos que me puxen, retomei todo o que levaba facendo dende pequeniño e puxeno en práctica. Eu son de Monforte, veño de facer exposicións en Pantón, Esqueirón e en Monforte mesmo e espero que esta sea aceptada por todo o público de Chantada, lóxicamente. Todos os días lle dedico algo, pouco ou moito, porque os artistas somos así, cando temos inspiración hai que aproveitala. É o reflexo do que fago a diario, que é reciclar cartóns, que pinto sobre cartón, todo sobre acrílico, non utilizo nin lienzos, nin óleos, nin disolventes, nin nada. Entón reciclo cartón, fago pasta de papel, utilizo tamén moito serrín e colores que vou recuperando incluso da natureza, como o verde, por exemplo, que fago con erva. Da realidade cotidiana, como se titula a miña exposición. Son cousas, eu traballo máis que nada o abstracto, teño algún dibuixo, teño algún retrato, pero, bueno, o que máis me gusta, pois, é o abstracto.